bueno, cando me propuxeron moderar, presentar ou que sexa esta mesa, bueno, tratándose nunha perspectiva máis ecolóxica ou de protección do medio, eu pensei automáticamente que debería haber 4 convidadas que abordasen 4 aspectos que para min eran fundamentais. Un deles era a temática da contaminación per se, me refiro como afecta ao medio, como afecta ao mar, ese tipo de verquidos. A outra cousa importante na que pensei foi en todo ese proceso de rehabilitación de fauna. O medio estaba cheo de aves e de outros animais que se quedaron sin hogar, como por así decirlo, e fixose moito traballo para rehabilitar todos estes animais. E despois apetecíame falar, lóxicamente, dun dos recursos máis importantes que se viu afectado nesta catástrofe, que lóxicamente eran a pesca e o marisqueo, e, por suposto, abordar o conflicto socioambiental que se xenerou nos xulgados e demais. Conseguín 3 de 4, unha pena, porque o cuarto pilar, que sería a pesca, bueno, vou non decir, porque isto é un proxecto no que non pode haber censuras, intentei contactar cun axente de extensión pesqueira que estaba en aquel momento traballando na zona máis afectada, que foi a Costa da Morte. Falei coa Delegación de Desenvolvemento Pesqueiro hai algo máis de 30 días e non obtiven resposta da Xunta. Entón entendo que non están interesados, parece ser que non estaban moi interesados en aquel momento e siguen sin estar interesados no que noso. Entón, nada, eu poño un coñecemento porque me parece oportuno decilo e vou empezar a presentar a xente. A primeira persoa que vai a falar é Paula Méndez, así que si queres podes vir. Bueno, pois é unha super experta en contaminación mariña, actualmente traballa no Observatorio Pelagis e vainos a contar como foi o proceso e cales son as consecuencias dunha catástrofe deste tipo. Despois, xa podes vir tamén, Antonio Acuña contarános como foi todo o proceso de rehabilitación de fauna, cal é o protocolo a seguir para rescatar aves petroleadas, etcétera, etcétera. E despois estará Xaquín con nós, que foi, bueno, é o presidente da Plataforma en Defensa da Ría de Arousa e foi portavoz da Plataforma Nunca Máis e vainos contar a súa experiencia dende o activismo ecolóxico, espero que cunha perspectiva que me agrade e que vos agrade a todos. Así que empezamos con Paula e nada, espero que disfrutedes destas persoas tan maravillosas. Boas noites a todos. Antes de comezar esta presentación, quería agradecer a Diego a invitación que fixo, porque, como vou explicar no comezo da miña presentación, decidí facer un pequeno percorrido da miña carreira profesional, o que explica o meu vínculo co Prestige, que naquele momento eu xa tiña un poquinho máis de 14 anos, mas estaba na Facultade de Santiago de Compostela estudando bioloxía e fiz parte dos voluntarios que se involucraron moito nesta tentativa de limpeza da Marea Negra. Depois continuei o meu traballo de investigación, vou comezar xa, e depois vou faceros unha presentación de contaminación mariña en xeral. Acho que foi un pouco... É moito ambicioso tentar falar de contaminación mariña en 10 minutos, polo tanto vou tentar falar daquelas cousas, para empezar, das que máis coñezo, nas que máis traballo, e tamén as que están máis de moda hoxe en día e que tamén un poquinho alexadas do que é o Prestige, as mareas negras, pero que tamén son de interese e forman parte das problemáticas actuais. Como falei antes, en 2004 eu xa estaba na Universidade de Santiago de Compostela, finalizando os meus estudios de bioloxía mariña. Continuei despois naquela era o diploma de estudios avanzados, pero como o sistema educativo troca tanto, agora xa nin sei o que é.
no que fiz un traballo sobre os efeitos do Prestige nas concentracións de metais pesados nos mamíferos mariños, é dicir, en 4 especies de golfiños que están presentes nas nosas rías. Continuei cun doutorado, que era o meu obxectivo, que fiz na Universidade do Miño, en Braga, co tutela coa Universidade da Rochelle, en França, e que foi un poquinho máis sobre ecoloxía trófica, aí me alexei un pouco da contaminación, pero tamén traballei sobre a contaminación sempre nos mamíferos mariños. Continuei despois 2 anos de profesor asistente na Universidade da Rochelle e depois fui facer un postdoutorado máis en química e contaminación química á Universidade de São Paulo en Brasil e retornei para o noso querido país veciño, o que creo que vou acabar ficando porque xa levo moitos anos, e onde estou traballando hoxe en día como enxeñeiro de investigación en avaliación da contaminación nas poboacións de mamíferos mariños e tamén de aves mariñas. E tamén formo parte hoxe en día da xunta directiva dunha ONG que probablemente algúns de vosotros coñezan, a CEMA, que é a Coordinadora para o Estudo dos Mamíferos Mariños en Galicia. E para entrar no tema da contaminación, acho que non vou sorprender a ninguén se falo que o 80% da contaminación de orixe terrestre hoxe se esconde nos nosos océanos. Desta contaminación temos centos e miles de moléculas, de compostos, de elementos químicos, algúns ben coñecidos por nós como mercurio, os pesticidas, os PCBs e todos estes nomes raros, pero que cada vez escoitamos máis, e tamén o que hoxe chamamos os poluentes emerxentes, algúns deles xa non son tan emerxentes porque xa deixan de selo e hai outros que aparecen, como os retardadores de flama, bromados, os perfluorados, son nomes moi complicados, pero son todos eses antiimpermeables, antiadhesivos, antimanchas e todas estas cousas que utilizamos diariamente. E sen esquecer os cada vez máis coñecidos micro e nanoplásticos. Pero todo este conxunto grande de poluentes podese clasificar en unha clasificación un pouco xeral, pero en 3 grandes tipos de contaminación. A contaminación química, que estaría formada por todos estes compostos químicos que encontramos no medio ambiente. A contaminación física, que sería máis os desechos sólidos que atopamos na superficie, na columna da auga ou no fondo dos mares. E a contaminación biolóxica, que é un de origen, origen son outros organismos vivos, como bacterias, virus, etc. Desta non vou falar moito, entre outras cousas, porque non é a miña área de traballo, e porque tamén tiña que facer unha escolla. Dentro da contaminación química, en xeral podemos clasificar todos estes compostos en 3 grandes grupos, dos quais vou explicar un poquinho cales son as súas orixes, cales son as orixes antropoxénicas destes elementos no medio ambiente. Un deles son o que chamamos os compostos inorgánicos, que tamén coñecemos porque inclúen os metais pesados, que todos lembramos da escola, estudiar esa tabela periódica que ninguén conseguía memorizar. Depois temos o que chamamos os compostos orgánicos persistentes, porque son moi persistentes no medio ambiente e nos organismos, e que inclúen todos eses PCBs, pesticidas, herbicidas, os retardadores de chama. E depois temos os outros tamén compostos orgánicos que están por características químicas incluídos noutro grupo, que son os hidrocarburos, e que son estes os máis predominantes no petróleo, como o do caso do derrame do Prestige. Cales son as fontes destes compostos? No caso dos compostos inorgánicos é importante ter en conta que estes contaminantes inclúen elementos que son esenciais, isto é, que os organismos, que ten un rol biolóxico nos organismos. Algún deles os coñecemos ben, son o manganeso, o zinc, o calcio, o cobre, pero tamén inclúe toda unha serie de elementos que son non esenciais e que non ten hoxe en día coñecido ningún rol biolóxico nos organismos. E aí temos, por exemplo, o plomo, o mercurio ou o cadmio.
E todos eles, a partir dunha concentración, ten efeitos nocivos na saúde dos organismos. E as fontes máis comuns, alén de ser todos eles elementos naturais que encontramos no medio ambiente de forma natural, o home coas súas actividades incrementa as concentracións destes elementos. Algunhas destas actividades son a minería, os desechos industriais, a madeira tratada, as pinturas, en fin, outros en fin de fontes. No caso dos contaminantes orgánicos, como falei antes, son principalmente a produción directa nas industrias, a combustión, os procesos de combustión e a agricultura, co uso de pesticidas, herbicidas e todo este abanico de pesticidas organoclorados. Pero hai outros miles de fontes de contaminantes orgánicos que incluen os subprodutos, porque os contaminantes orgánicos poden ser, a su vez, subprodutos de la fabricación de outros contaminantes que poden ser orgánicos ou inorgánicos. E no caso dos hidrocarburos, estes principalmente son como orixe dunha combustión incompleta de combustibles fósiles como petróleo. Se utilizan, por exemplo, os temos nos gases dos tubos de escape dos coches, na queima de carbón, nas quemas florestais. E a outra orixen que, infelizmente, máis coñecemos e que Galicia, como se falou antes, está xunto co Canal de la Mancha, o corredor maior de buques petrolíferos do mundo, pois son os accidentes de barcos e tamén accidentes de plataformas, como a que aconteceu, se lembrades, no ano 2010 no Golfo de México coa plataforma do Deepwater Horizon que explodiu. Foi a máis grande até hoxe en cuanto a cantidade de petróleo arroxado no mar. Deixando un poquinho de lado a contaminación química, tamén pensei que era importante falar un pouco da contaminación física, porque hoxe en día tamén é algo que temos moi presentes, do que se fala muitísimo cada vez máis nos informativos. Dentro da contaminación física, de todos eses desechos de orixen terrestre tamén que están flotando ou no fondo dos nosos mares, a maior parte son plásticos, o plástico que é omnipresente nas nosas vidas e que é moi difícil desfacerse del. O plástico, ademais, hoxe en día xa ten outro problema, é que pola radiación ultravioleta e o movimento do mar, das olas, das correntes, estes plásticos co desgaste acaban transformándose en microplásticos. Estes microplásticos acaban transformándose en nanoplásticos, xa estamos na era do nanoplástico. Os microplásticos, para que teñades unha idea, a definición actual, que aínda se está redefinindo, son pedazos de plástico de entre 1 e 5 milímetros, ou seja, que inclusive os podemos inhalar, non ten que ser só por vía trófica a inxesta. E, ademais, os microplásticos, que isto é algo un pouco menos sabido, ten unha outra orixen que é os que se chaman os pellets. Son unhas boliñas que é a materia prima dos plásticos. Estes pellets son unhas boliñas moi pequeniñas que se funden para fabricar outros plásticos. Pois estes pellets, infelizmente, cando se transportan por vía terrestre ou marítima, pérdense moitísimo no medio ambiente, moitísimo. E atopamos nas praias, e atopamos nos organismos. E cales son os problemas destes microplásticos, alén do obvio que é de encontrarlos no medio ambiente? A primeira coisa é que estes microplásticos, polo seu tamaño, entran facilmente na cadeia trófica, e na cadeia trófica acaban chegando a estes predadores superiores mariños, que son consumidos pelo home e, polo tanto, acaban chegando até o home. Para que teñades unha idea, nesta figura que asei, falan que nos mexillóns podemos encontrar aproximadamente 90 pezas de microplásticos, o que quere dicer que na consumación de marisco, como pode ser a da población galega, que é moi elevada, chegaría a unha ingesta de casi 11.000 microplásticos por ano.
Obviamente, todos esos microplásticos, este é outro tema a debatir, non fican no organismo. O organismo é un pouco inteligente e consigue eliminalos, pero son moitos microplásticos. E outro problema que tamén é menos coñecido dos microplásticos é que pela composición destes, na superficie, se absorben outros compostos orgánicos contaminantes como os que presentei antes. Por lo tanto, son vectores de outros contaminantes, neste caso químicos. En fin, cal é o efeito de todos estes contaminantes no medio ambiente, nos organismos e na población, que é o que realmente interesa a todos? Esta non é a miña área de traballo, se sou sincera con vosotros, porque eu traballo con fauna salvaxe, e traballar con fauna salvaxe leva moitas dificultades a hora de estudar os efeitos. Por iso quería falar da dificultade que ten de avaliar os efeitos de todos estes contaminantes. O primeiro problema é que temos que ter en conta moitísimos factores que en inglés chaman dun xeito moi acertado, que son factores de confusión. Porque temos que ter en conta factores biolóxicos, por exemplo, temos que ter en conta a idade dos organismos, o sexo, a maturidade sexual, porque en función de todos estes factores a xente non se alimenta da mesma forma e o noso organismo non é o mesmo. E tamén temos que ter en conta outro problema hoxe en día é que todos os organismos están cheios dunha especie de cóctel de contaminantes. Non temos solamente un contaminante, temos moitos. Entón, saber os efeitos de cada un deles é un gran challenge, porque ao final non sabes se o efeito provén deste contaminante ou o efeito sinérxico de todos estes contaminantes entre sí. Outra cousa importante tamén cando avaliamos os efeitos da contaminación é ter en conta o tipo de toxicidade. Podemos ter unha toxicidade aguda, que, por exemplo, a dos casos dos derrames de petróleo, é dicir, unha contaminación dunha concentración moi elevada en un período corto de tempo e que, obviamente, vai ter unos efectos nefastos para a saúde e moito rápidos. E tamén temos unha toxicidade crónica que sería pola presencia de contaminantes en unha concentración, estamos expostos a unha concentración pequena durante moito tempo e que pode ter efectos na saúde que van chegar máis tarde, pero van acabar chegando e que son indirectos. Para explicar un poquinho todos estes temas dos efeitos, durante o Prestige fixeronse moitos estudios. A verdade é que na investigación se fixeron moitas cousas, pasando dende as algas, desde os ventos, desde os peixes, hasta as aves mariñas e mamíferos mariños. Para explicar un poquinho a importancia de levar a cabo estes estudios e poder avaliar os efeitos, escollín un traballo que achei moi ben feito por un investigador da Universidade de Vigo, que ten unha páxina web en internet, que é Alberto Velando, no que ele traballou no cormorán moñudo. O cormorán moñudo é unha ave mariña residente en Galicia, é a segunda ave máis numerosa que nidifica en Galicia, que foi moi afeitada como outras aves mariñas pelo petróleo do Prestige. Para que teñades unha idea da importancia deste cormorán, 2% da población mundial atopase en Galicia, que é moito, moi importante esta población. Entón, o cormorán moñudo primeiramente tuvo unha mortalidade directa debido ao que falaba antes, unha toxicidade aguda. O cormorán moñudo, como todas as aves mariñas, están en contacto directo coa superficie da auga e, polo tanto, estiveron en contacto directo co chapapote. O chapapote, como máis falará Antonio despois, que coñece ben estes temas nas aves mariñas, provoca unha pérdida de permeabilidade das plumas e os animais acaban morrendo por hipotermia, ademais de se inxiren o chapapote, asfixia e outros problemas. Entón, é unha toxicidade aguda. Pero, ademais da toxicidade aguda, a inxestión do chapapote, o contacto con todos os compostos químicos do chapapote, ten efectos subletais. Isto, por exemplo, foi un traballo realizado na gaivota patia amarilla, que mostrou efeitos no fígado e no rin, que son órganos vitais, a cabo de uns 17 meses de exposición ao petróleo do Prestige. Tamén sofren efectos que chamamos efectos indirectos e que xa entrarían dentro do que é a toxicidade crónica, por unha exposición a longo plazo ao contaminante.
O cormorán moñudo se alimenta principalmente de lanzón, que se encontra escondido na areia. Durante uns meses despois do Prestige, o lanzón diminuiu muitísimo a súa abundancia e o cormorán moñudo tuvo que encontrar outra dieta, trocou de alimentación. Trocou para outras presas que a su vez tiñan estado en contacto co petróleo e, polo tanto, tamén estaban contaminados. O efecto cascada de todo isto provocou un efecto no suceso reproductor do cormorán que disminuiu de case a mitade. Al cabo, agora non lembro de quanto foi este estudo, pero a cabo de un ano ou 2 anos. E o último efecto é xa o nivel da población, que tamén ficaría dentro da toxicidade crónica. Aquí o que fixeron estes investigadores foi comparar nidos que foron afectados pelo petróleo e outros que non foron afectados e comparar datos antes e depois do Prestige. E observaron que a población disminuiu de case un 10% no caso dos nidos que estaban afectados directamente pelo petróleo do Prestige. En fin, todo isto mostra todos os efeitos que pode ter este tipo de contaminacións e tamén eu resumí isto moi rápido, expliquei para vosotros os resultados máis obvios e máis evidentes, pero cando lemos todas estas publicacións hai toda unha serie de reflexións e ten en conta todos estes factores dos que falaba antes e, sobre todo, o importante, un mensaxe que quero pasar é a importancia de facer estudios a longo prazo, porque cando o Prestige aconteceu todos vimos esas aves morrer, era obvio que tiñan un efeito, pero depois ese efeito perdura e pode perdurar moitos anos despois e afectar inclusive a población de unha ave como o cormorán moñudo, que é moi importante a nivel de Galicia, a nivel mundial. En fin, con isto acabo a miña presentación. Espero que teña dado unha imaxe un poquinho da contaminación mariña, que non teña sido moi aburrido, porque a contaminación ás veces pode selo. Non dudedes en facer preguntas. Pois non sei se alguén quere preguntar algo. Sí? Decías que estudiaras sobre mamíferos marinos en ese tipo de animais. Que tempo habería que esperar para saber os efectos a longo prazo? Ben, os mamíferos mariños precisamente é a miña especialidade, pero é precisamente a razón pola que nos presentei, porque son, diría, o grupo de animais que están menos afectados pelas mareas negras. Entre outras cousas, porque eles detectan a presenza do chapapote e son capaces de evitala. Sí que pode haber casos de contactos, pero, por exemplo, no caso do accidente que houve no Golfo de México, aí houve un contacto, un impacto ben importante nos mamíferos mariños, porque era unha zona máis fechada e a poboación de unha das especies de ali era residente e ficou máis en contacto. Pero realmente, xeralmente, eles consiguen evitar. O que aconteceu en Galicia, por exemplo, foi que as manadas da arousa e de muros noia, e a hipótesis que temos foron para o sur, porque observamos moitísimos máis arroaces na ría de Vigo durante os días despois do Prestige, que en tempo normal, e as poboacións que soíanse ver nas rías de Muros e Noia disminuíron moitísimo. Entón, eles son como, acaban detectando as manchas de chapapote e escapan. No caso das baleias, que é outro tipo de outro orden dentro dos mamíferos mariños, eles poden inserir máis tontamente o chapapote tamén pela forma que teñen de comer. Eles abren a boca, abarcan unha cantidade moito grande de agua e aí o inxeren. Mesmo neses casos, os mamíferos mariños e os mamíferos terrestres metabolizan moi rápido os hidrocarburos. Entón, realmente o chapapote poderemos decir que os hidrocarburos se metabolizan rápido, en cuestión duns anos non quedaría máis moléculas no organismo, pero iso depende da cuantidade que inxiran, de cuánto tempo estén expostos e todo ese tipo.
É difícil avaliarlo, pero non son o grupo máis afectado nestes casos. Algunha pregunta máis? Eu si teño algunha. Bueno, en referencia a algunha das cousas que comentaches, é que, bueno, dis que sería moi interesante a realización de estudos de medio e de animais a longo prazo. Eu digoche, estás a facer? A verdade é que tentei, como levo moitos anos fora de Galicia, tentei informarme o máximo posible, pero para que tengades unha idea, si, hoxe en día eu as últimas publicacións que achei en internet datan de 2015, 2016, síguense facendo moitos estudos. Obviamente tamén depende dos financiamentos. Cando acontece este tipo de accidentes, a investigación ás veces tamén é un pouco un business. Entón, é moito máis fácil conseguir fondos para facer investigación cando colocas pois, o nome Prestige ou Marea Negra. Durante uns anos, despois dun tempo, tamén eso acaba un pouco diminuindo, pero hoxe en día, si continúa facéndose ese tipo de estudos, ten que seguirse facendo, porque é moi importante de ver o impacto depois dos anos. Agora xa fase 16 anos, xa pasou bastante tempo, moitos destes organismos xa consiguen tamén recuperarse da catástrofe, se non ven unha segunda. Esa era outra dúbida así que me xurde o proceso de evolución, non me refiro, hubo unha marea de xente que foi ás praias, que limpou, que tal, pero claro, coas dinámicas que ten o mar e demais, como é a evolución do verquido? É unha pregunta... Así. No, a evolución do verquido, dependendo de... Vamos falar en que ecosistema estemos falando, vai ser dun xeito ou outro, non vai reaccionar da mesma forma o sustrato rocoso que a areia, por exemplo. Por exemplo, eu achei un traballo no que intentaron avaliar a recuperación do sustrato rocoso en diferentes mareas negras no mundo. Do que saquei do traballo é que hai que contar en torno a uns 5 ou 10 anos para que este sustrato se recupere completamente. Tamén foi engrasado porque no caso do Prestige, que tamén facía parte desta publicación, falaban que non tiñan datos suficientes para concluir cal é o tempo de recuperación deste tipo de sustrato. Por lo tanto, tamén respondo un pouco a túa pregunta. Os estudios continúanse facendo, sí, pero non ao mesmo nivel ou mellor que outras mareas negras que teñen acontecido. Pero é difícil avaliarlo. Non sei conseguir responder a túa pregunta máis ou menos. Sí, máis ou menos, sí. Non sei se alguén quere preguntar a alguén máis, senón despois de que falen os tres, haberá outra quenda de preguntas. Así que moitas gracias, Paula. E nada, seguimos con Antonio. Antonio foi o boss no Centro de Recuperación de Fauna do Campiño e, bueno, foi a persoa que se encargou de salvar a todos esos vechiños que foron petroleados e, bueno, coa axuda dun montón de voluntarios. E nada, agora vai vos contar como foi a historia. Bueno, mentras arrancan isto, a min colleume xa un pouco máis vello que a eles, por sorte ou por desgracia, colleume de cheo traballando nun centro de recuperación. Pasáronme de traballar no centro de recuperación de Cotorredondo a ser o veterinario responsable do hospital de fauna petroleada do Campiño. Entonces estuve prácticamente, eu non vin nin unha sola playa manchada, pasei desde noviembre do 2002 hasta maio do 2003 metido no Campiño, intentando salvar, non, como decía el, salvando todos sería imposible. Vamos a ver os números un pouco da cantidad de animales que entraron, dos poucos, entre comillas, que se puderon liberar. Eu a charla esta prepareina un pouco resumindo algunha das que tiña feitas daquela. Algo que me sorprendeu cando me chamou Diego
foi que 16 anos despois se volvese a retomar o tema do Prestige. Entonces, limiteime un pouco eso a centrarme no que é o proceso de recuperación das aves, obviando moitos aspectos. Entonces, é un pouco o que me vou a limitar a contarvos. O primeiro que se montou no momento do Prestige foi un dispositivo que alcanzaba toda a costa galega. Montáronse 10 centros de recollida a pé de playa. Cada un deses centros durante todo un día recollía as aves que os voluntarios lle iban recollendo nas playas. Ao final do día, eses pasearos vou falar casi sempre de pasearo porque o 99% do que nos entrou no campiño foron aves. Entonces, ao final, quedou como un centro de recuperación de aves. Pois os pasearos eses que se recollían nos centros de recollida a pé de playa, cada un dos centros remitíaos ao centro de recuperación provincial, é dicir, os de Lugo mandábanos para o centro de recuperación do Veral, os de Coruña mandábanos ao final do día para o Centro de Recuperación de Oleiros e os recollidos ao longo do día na provincia de Pontevedra xa directamente os remitían ao Hospital do Campiño sin pasar por Cotorredondo. Os de Pontevedra xa quedaban directamente no Campiño e os de Coruña e Lugo ao día seguinte, despois de facerlle un mínimo unha estabilización mínima nos centros, ao día seguinte remitíannos para o Campiño. O único hospital que quedou, digamos, responsable de facer o procedimento de limpeza total a nivel galego foi o Campiño. O Centro de Recuperación do Campiño realmente non era un hospital de fauna, senón que era a estación de helicópteros que ten a Xunta de Galicia para o servicio antiincendios no Campiño. Decidiuse facer nese centro porque contaba con dúas características que son necesarias. Por un lado, tiña moita superficie na que se podía usar para montar piscinas, para montar xaulas, para montar naves, e por outro lado contaba coa posibilidade de ter moitísima auga. Algo que vamos a ver despois cando vos fale un pouco do lavado, é a cantidade de auga que fai falta para lavar un solo pasearo. Entonces, eran dúas características fundamentais que cumplía este centro e por eso se montou un hospital de fauna temporal. En maio do 2003, cando se acabou toda a problemática das aves petroleadas, desmantelouse e hoxe en día sigue sendo a estación de helicópteros da Xunta. Como funciona o centro? Pois o centro, como debería funcionar, é dunha maneira unidireccional, é dicir, está dividido en varias zonas. Por un lado está a zona sucia, que é onde ingresan os animais, unha zona intermedia que é a zona de lavado, onde se lavan e se aclaran os animais, e a terceira zona é unha zona limpa, na que se secan os animais, e na que hai unhas piscinas na que os animais volven a recuperar a súa impermeabilidade e o seu estado anímico para poder liberalos se hai zonas donde liberalas. Digo que debería funcionar así porque en ocasións un pasearo lavado volvíase a ensuciar e tiña que volver para atrás. Pero a filosofía do hospital é eso, que un pasearo que entra na zona sucia nunca volva para atrás e intentar no mínimo tempo posible que o animal pase toda a fase, desde o inicio, lavado, secado, pasa a piscinas e liberdade. En canto ás especies que se viron máis afectadas, non sei se o vedes aí, que decía ela, o corvo mariño foi unha das que máis se presentaron. A verdade é que tuveron mala suerte, dicindo así de alguna maneira, porque o Prestige aconteceu cando moitísimas especies estaban no seu proceso de migración. Entonces apareceron moitísimas especies que non son moi habituales que entren nos centros de recuperación de fauna, pero que por desgracia lles tocou nese momento
e entonces vímonos cheos de especies que non estábamos moi acostumbrados a tratar nos centros de recuperación todos os anos. Estas son as especies que máis se viron involucradas. Por un lado, o arao, o primeiro que está máis arriba é o arao romeiro, o que está debaixo é o carolo, os mascatos, os corvos mariños son os que están máis á esquerda, e o arao papagaio, o que está arriba dos corvos mariños. Estas foron as 5 especies que máis número de individuos entraron no centro de recuperación, pero como vemos ese foi o listado completo de especies que pasaron polo centro. Como curiosidade, decirlle que nos entrou no hospital, aparte de algunhas tartarugas e así, unha cría de golfiño que chegou morta. No listado, non sei se chegades a velo, aparece o número de animales que se recolleron na costa galega, foron máis de 12.000, está desglosado en vivos e mortos. A primeira columna é a dos vivos, recolleronse vivas cerca de 2.500 aves, e desas chegaron ao centro do Campiño unhas 1.600, 1.700. De todas esas aves só se conseguiron recuperar 260, 270, o que supón o 11% dos animales que ingresaron. Por desgracia, moitos animales, a parte dos que morreron, tuveronse que eutanasiar durante o seu procedimento de rehabilitación, porque non tiñan a forza suficiente como para pasar todo o procedimento. Máis da mitad dos animais acabaron eutanasiándose no centro de recuperación. Os primeiros auxilios, a recuperación dos paxaros petroleados empeza no momento que se recollen na playa. Entón, é imprescindible facer os primeiros auxilios, que son un pouco os que podes ver aí. Hai que limparlle as narinas e o peteiro para que o animal non siga tragando cru, nin que lle obstruya as narinas, as vías respiratorias. Hai que limparlle os ollos, porque, como dicía Paula, un dos problemas da contaminación polo cru é que provoca lesións cutáneas nos paxaros e chega a facer perforacións nos ollos. Si se pode e hai xente preparada, sería convinte darlle unha primeira toma de suero oral para rehidratar o animal, porque todos os animales, conforme vai pasando o tempo, van deixando de comer, van deixando de beber e provócalles unha deshidratación que os pode levar a morrer. Retirarlle o exceso de petróleo do corpo para evitar precisamente as queimaduras por contacto, e no caso de que teñan outras feridas, facerlle os primeiros vendaxes ou taparlles as posibles hemorraxias. Xa no centro, o que no momento do ingreso, os animales sempre hai que facerlle unha revisión inicial para ver precisamente o grado de petroleado que veñen os animales e as lesións que presentan. Aquí aparece todo o procedimento de ingreso, hai que pesar o animal e tomarlle a temperatura, hai que volver a limparlle o exceso de petróleo da cabeza, porque os animales, cando teñen o crudo no corpo, van a estar intentando limparse eles continuamente e van a volver a coller petróleo no peteiro e nas narinas, van a volver a intentar inxerir o petróleo. Despois hai que ver que as vías respiratorias estén limpas para que o animal poida respirar, facerlle un examen completo, limparlle, outra vez limpar o exceso de petróleo das narinas, lavar os ollos con suero, aportarlle outra vez suero fisiolóxico. Vamos a ver despois, durante todo o procedimento que os animales están na zona sucia, a principal función que vai facer os voluntarios e os veterinarios é alimentar e darlle sueros aos paxaros
cada hora, o sea, é un traballo descomunal que necesita moitísima xente porque imaginádevos, nos momentos máis altos de entradas chegamos a ter 500 pasearos no hospital do Campiño. E a eses 500 pasearos cada hora hai que darlles unha toma de suero, unha toma de comida, unha toma de suero, unha toma de comida, e así durante todo o tempo que os animales estén hospitalizados. Iso sería imposible de levar a cabo se non se contara con un exército de voluntarios, porque non che daría tempo a acabar coa última para ter que volver a empezar coa primeira. Despois, no momento do ingreso, identifícanse os animales e póñense en un lugar seguro e tranquilo que é a zona sucia. Bueno, este é o que se facía de examen físico a nivel veterinario, tomábase o peso ou a temperatura, víase a cabeza, o corpo, as alas, o tracto respiratorio, a actitud do animal, que canto máis tempo iba pasando, menos activos estaban os animales, o grado de hidratación do animal, o porcentaxe de petróleo, e quitábanse unhas mostras de sangre para ver o hematocrito, a proteína total e a glucosa. E anelábase para saber que pasearo tiñamos nas mans. Eses parámetros sanguíneos son fundamentales o coñecerlos porque son os que nos van a permitir saber se un pasearo está listo para pasar a fase seguinte ou ainda non se pode pasar. Aquí aparecen fotos de un par de... A foto esta pequena era unha das naves que estaba no Campiño, eran simplemente caixas de madeira cubertas de plástico con unha rede no chan para ter aí os pasearos. A outra fotografía grande é un centro de recuperación en Estados Unidos, que foi a empresa que, bueno, a empresa non, a organización que nos enseñou, montou todo o hospital do Campiño, foi a IFAO, que son as siglas de International Fund for Animal Welfare, un centro de recuperación que era o IBRRC, de International Bird Rescue Research Center, que gracias a eles montouse o que se montou, porque se non chegan a vir eles, posiblemente o Hospital do Campiño non se tería levado a cabo, máis que nada porque nós non sabíamos facelo. Entonces, no momento do Prestige chegaron a Coruña, de Coruña baixaron a Pontevedra, e foron eles os que nos dixeron como montar o hospital, como tratar as aves petroleadas, e gracias a eso puderonse salvar as 200 e pico aves que se salvaron, porque senón a día de hoxe estaríamos falando de que ningún ave conseguiu salir adiante. Na zona sucia, o que vos decía, todos os días había que facer inspección dos animales para ver se tiñan algún problema, proporcionarlles os tratamentos médicos necesarios, reevalualos diariamente cada 2 días a todos os pasearos e aportar comida e aportarlle cuidados intensivos aos animales que o necesitasen. Na evaluación rutinaria, o que cada 48 horas todos os pasearos se chequeaban e o que se buscaban era ver os índices de peso que estuvese acordo coa especie e o volviese sangrar e tomábanse mostras para ver o hematocrito e a proteína total en sangue. Porque eses eran os parámetros que necesitábamos saber para que os pasearos pudesen seguir a fase seguinte. Vedes aí, según a especie, os distintos pesos e os parámetros sanguíneos tiñan que ter, para que un pasearo pudese pasar a ser lavado, tiña que ter un hematocrito superior a 30% e unha proteína total superior a 3 gramos decilitro. Se o pasearo conseguía eses parámetros, pasaba a fase seguinte e senón había que seguir engordando e había que seguir rehidratando para intentar que conseguira eses parámetros. Se se alargaba moito no tempo, un pasearo que botaba máis de unha semana, 10 días na zona sucia, automáticamente estaba descartado porque era imposible conseguir, polo estrés que xenera o manexo diario, que pasase a fase seguinte. Entonces, era un animal indicado para eutanasiar.
Os criterios que usábamos para decidir que os animales non podían seguir a recuperación pois eran os que vos aparecen aí. Cando falamos dun hospital de fauna de animais petroleados, o único que se trata son animais que están petroleados pero que non teñen ninguna outra lesión. No momento que teñen outra lesión, sería un impedimento mayúsculo para que non puderan continuar a recuperación, porque non iban a dar conseguidos valores de hematocrito, de proteína e de peso adecuado para lavalos. Entonces, no caso que tuveran feridas, fracturas ou algunha lesión dese estilo, automáticamente era un animal que había que eutanasiar. Si non se conseguía ao largo do tempo que conseguiran os parámetros mínimos de lavado, pois había que eutanasialos. Animales que de forma crónica non pudesen continuar para o lavado, descartados. Animais que non gañen peso de modo crónico, problemas en patasios ou en membranas interdigitais que lle iban a imposibilitar o nadar ou bucear a especies que son nadadoras ou buceadoras, tamén había que descartalos. Entonces, bueno, é a parte máis dura do traballo no centro de recuperación. Vedes aí os tarsos, na foto de aquí de pequena, os tarsos de un animal que non dá evolucionado no tempo na recuperación, provocábanselle ese tipo de feridas. Aí non se aprecia, pero na pata dereita o que se está vendo xa é o ligamento que lle permite flexionar a pata, e no momento que eso aparece, o animal entra nunha cascada de problemas que o van a imposibilitar para poder andar, para poder nadar. Eses son os motivos polos que hai que acabar eutanasiándoos. Si conseguimos que os animales adquiran as características necesarias para poder seguir o procedimento, pasaríamos a un lavado. O lavado sempre é un lavado sistemático e completo, que normalmente nun pasearo pequeno suele durar entre 15 e 30 minutos, en algún grande hasta 45 minutos. O que buscamos co lavado é a retirada total do petróleo, e iso consíguese facendo lavados reiterados en distintas tinas con dilución de xabón. Vaise cambiando os pasearos de tina hasta que prácticamente non se nota ningún tipo de crudo na disolución. Para lavar un pasearo necesítanse un mínimo de 3 persoas, 2 para manexar o pasearo e outra que este continuamente cambiando as tinas coa auga. A auga ten que ser auga quente a unha temperatura de uns 40 graus centígrados. Gracias a estar en Galicia, tuvemos suerte de que en Galicia a auga é branda, porque se estuviéramos no Mediterráneo, que teñen augas duras, sería moito máis complicado conseguir lavar un paxaro, porque as sales disoltas na auga interfiren coa estructura da pluma e iso interfire con que o animal se poida lavar ben. Vedes aí a cantidade de auga que vos decía, para lavar un paxaro do tamaño dun pato necesitanse 40 litros. Eso se multiplicáis por 1000 e pico paxaros que pasaron por ali, dá unha cantidade de auga asombrosa. As tinas teñen unha dilución de xabón entre o 1 e o 15%, usábase, os americanos que viñeron traían o seu propio xabón, chamabanlle Down, que era igual que o Fairy que temos nos aquí. Eles decían que funcionaba mellor o seu, era de color azul, o noso era de color verde. Era máis difícil de comprobar que o xabón quedase limpo, porque o azul deles era así un azul moi clariño, era máis fácil nese sentido, pero a verdade é que nós non atopamos diferencia ninguna entre o que traían eles e o que usábamos nós. Unha vez que se lavaba, pasaban a zona de aclarado, que curiosamente secábamos os paxaros con auga a presión. Non sei se estáis acostumbrados a manexar paxaros, cando se mollan, a auga discurre libremente por riba da pluma,
E quitando un par de especies, todas as aves son impermeables. Entonces, lavándoos con auga a presión a contrapluma, o que facíamos era sacarlle todo o xabón que puderan ter metido entre as plumas. Tamén se necesitan 2 personas, o auga ten que salir a presión, e auga quente a 40 graus centígrados. Más ou menos tardábanse sobre 15 minutos en aclarar, en secar un paxaro. De aí pasaban á zona de piscinas, que o que se buscaba aí era que o animal, metendo en piscinas e volvendo a secar, fora recuperando a impermeabilidade natural da pluma, que adquiriran o estado anímico adecuado para poder sacalo de aí e buscar xa unha zona de liberación. Aí poño eso de toallas individuais e nada de cremas, porque o que vos comentaba antes, nunha ocasión pasounos que un grupo de unhas 20 aves que se lavaran por problema de que unha rapaza levaba crema de mans, volveuse a ensuciar, e coa crema de mans estropeouse a pluma e tuveron que volver para atrás para volver a lavalos. Entonces, é importante na zona limpa que as toallas que se usan sean toallas limpas e novas, e que as persoas que están na zona de piscinas non usen ningún tipo de cosmético nas mans que pode interferir coa estrutura da pluma. Cando o paxaro estaba impermeable, non presentaba signos de enfermidade e nin presentaba feridas, e adquiría o peso e os parámetros fisiolóxicos acordes coa especie, entonces buscábase unha zona de liberación, que no caso do Prestige tuvimos que ir máis abaixo de Lisboa para soltar todas as aves que se recuperaron, foronse a liberar a Aveiro, máis abaixo de Lisboa, porque toda a costa galega estaba chea de crudo, entón non tiña sentido volver a soltalos no mismo sitio onde se mancharan anteriormente. Estes eran os parámetros de solta, os pesos das distintas especies, o mismo os parámetros sanguíneos, hematocrito por riba de 30 e proteína total por riba de 30. E nada máis. En principio, ceñinme o que é o proceso de rehabilitación, non me metín en temas máis veterinarios, máis que nada porque xa veo xo que me pasei do tempo, entonces, para non alargarme máis. Non sei se alguén lle quere preguntar algo a este home que fixo un traballo de... Sí. Nada, vi que puxetedes, bueno, que lle poñedes unhas anéis, non? Sí. No, a ver, non o puxe no momento da solta, as anelas que lle poñíamos no ingreso, esas son anelas temporais para poder quitar precisamente. O sea, son anillas plásticas que sirven para identificar individualmente cada animal, e os animales que se liberaban, todos iban anelados coa anilla do... A ver, no caso noso do ICONA, ou do antigo ICONA, do Ministerio de Medio Ambiente, que estaba mal feito porque realmente fomos liberar a Portugal, entonces deberíanse poñer anelas de Portugal, porque as anelas do Ministerio son para poñer no Estado español. Pero, bueno, como foi algo extraordinario, anelábanse con anillas do Ministerio Español e íbanse liberar. Sei que en algún caso hubo algunha recuperación de anelas, pero a verdad que non sei. O que dicen, eu non vi ni unha playa chea de chapapote porque eu estuve metido 7 meses no hospital ese. 7 meses. En 7 meses non volveu ninguna ave anelada? No. Si morreron non o sei, ou si as recuperaron en Portugal. Bueno, douse un caso que non foi noso, que nos mandaron uns pasearos de Asturias para liberar,
primeiramente foron os asturianos a liberalos, e eses pasearos ao día seguinte volveronos a traer ao centro de recuperación porque todos volveron á playa. Nada, simplemente foi un problema de impermeabilidade dos pasearos. Cando un pasearo non está a gusto no mar, o que fai é salir da auga. Entonces, o que pasou con eses animales foi eso, que os soltaron, non estaban ben impermeabilizados e os pasearos, en canto os botaron ao mar, volveron pa terra e entonces volveron os traer ao centro de recuperación do Campiño. Pero, xa che digo, non foron pasearos que laváramos nós. Logo, outra, e no caso dos que tiñades que eutanasear, en unha situación normal de non tantos pasados juntos, Sí. podían ter oportunidade? Podían ter algunha oportunidade ou non? A ver, depende do momento no que ingresaran ao centro. Si os animales que os primeiros días da marea, os animales que chegaban en boas condicións, eses animales recuperábanse bastante ben, inda que tuveran algún problema. Conforme iba pasando o tempo, os animales, ao non ter comida, o que decía ela, co petróleo no mar, os animales non poden comer, non poden beber, entonces cada vez iban chegando en peor estado. Entonces, dependendo do estado no que che chegue o animal, podes facer máis ou menos. Eu acórdome dun caso dunha gaivota en particular, que sí que viña con unha fractura e o porcentaxe de petróleo era mínimo, e a levei, quiteina eu do centro de recuperación do Campiño, e leveina para Cotorredondo, e a gaivota saleu adiante. Pero claro, eso podelo facer con un animal, non o podes facer con 100 animales porque non hai xente que poida estar pendiente dos animales que xa teñen outras feridas. Claro, o sea, sí, entendo que a resposta é que sí, si houvese 10 hospitais máis nese momento, sí que se houvese podido salvar máis ou non. Me refiro, é falar así un pouco en... Un paxaro que chega con un hematocrito do 10 prácticamente é imposible de salvar. Entonces, conforme iba pasando o tempo, iban chegando animales en condicións de hematocritos de 15, de 10, incluso eu recordo un que chegou con un hematocrito de 8. O sea, eso prácticamente está morto. Por moita transfusión que lle queiras facer ou por moito que queiras poñer do teu lado, o animal non vai a responder. Entón, por eso moitas veces eutanasiábanse. Ten unha pregunta que quería facer, porque en relación ao que falábamos antes, estes animais que estiveron en contacto directo cos hidrocarburos, aínda que despois foran soltados en bon estado, inxeriron eses compostos. Entón tamén probablemente depois os animales han ter efeitos ou han sofrido efeitos, e que eso levaba a outra pregunta que tiña, si como non tuvisteis moitas recapturas destes animais para saber se unha porcentaxe... No, pero bueno, a ver, o problema dos centros de recuperación, xa non só a nivel de petroleados, sino en xeral, é a falta de estudios de efectividade dos centros de recuperación. É algo que polos cartos que costa nunca se leva a cabo. Entonces é imposible saber cantos animales deses chegaron a volver a criar, porque realmente o volver a soltar un animal ao medio non é suficiente como para decir que o animal está recuperado. O animal consideras que está recuperado cando é capaz de volver a criar no medio no que volveche a soltar. No caso destes paxaros, eu non teño constancia de que se recuperasen nin anelas, nin animales, pero claro, hai estudios que din que dos animales que se morren nun campo, que só se recupera o 5%. No caso do mar, prácticamente o índice de recuperación, inda que morreran todos, eu estou seguro que prácticamente non se iban a recuperar. Fíxose algún estudio durante o Prestige de soltar tacos de madeira a certas millas da costa para ver cantos se recuperaban.
o número de tacos que se volvían a recuperar era mínimo. E o taco de madeira flota. Un animal que morre, ese vai ao fondo. Entonces, Non todos, pero algúns. entonces é imposible saber realmente si eses animales foron adiante ou non. Sei que en Estados Unidos hai algún estudio feito de recapturas e cousas así, e falan de un porcentaxe baixísimo. Realmente baixísimo a que cheguen a criar outra vez no medio. Pero bueno. ¿Qué medios votaste de menos en aquel momento? ¿Cuánto tardó en organizarse? Todo eso. Y relación con eso, os envié como ves, si volvería a pasar, si volvería a ser tan improvisado o hay algo máis. A ver, o que dicen, estou seguro que se non chegan a vir os americanos, e non porque viñera tío Sam, nin moito menos, sino porque así, o sea, nos, cando as primeiras 50 aves que nos chegaron, eu estaba en Cotorredondo. Desas 50 aves non sobreviviu ninguna, en 3 días. Mais que nada porque nos estábamos acostumbrados como moito a un derrame pequeno. Os derrames a nivel de recuperación diferencianse en derrames pequenos, que é a típica mancha que aparece, que mancha 3 ou 4 paxaros, e os derrames grandes. Dependendo de como sea, pois moviliza uns medios ou outros. No caso do Prestige, eu creo que a Xunta o que foi moito postureo. O sea, así de claro, o sea, foi para demostrar cara ao público que estaban facendo algo. A día de hoxe, contaba ya él, algo bo que se conseguiu despois do Prestige foi que se montasen 2 centros de recuperación adaptados para o tratamento de aves petroleadas, un en Oleiros e outro en Cotorredondo. Bueno, pois o centro de Cotorredondo está en fase de desmantelalo porque o van a levar para Cotobade. E en Cotobade non hai infraestructuras para tratamento de aves petroleadas. Entonces, non sei se de alguna maneira responde. Como vexo, cada vez peor. Outro exemplo que se podo dar, eu despois do Prestige marchei do centro de recuperación por motivos personais e das últimas cousas que fixe no centro de recuperación foi montar unhas carpas onde se acumulou todo o material que se quitou do campiño. 3 anos despois, cando voltei ao centro, a carpa seguía no mesmo sitio co material que deixáramos en estado lamentable. O sea, perdeuse todo o material que se recuperara. Entonces, a Xunta realmente é algo que non lle importou. Unha vez que pasou o Prestige, eu penso que se volve pasado mañán a ver outra marea negra, que nos volve coller igual que antes do Prestige. Bueno, coa diferencia de que temos un centro en Oleiros. Pero é así. Sei as que menos teña. Os araos papagaios son animales que se estresan moitísimo e eses morrían moito, como se suele decir vulgarmente, como chinches. O sea, eses, de feito, a carpa que vistes, aí nunca estaban os araos papagaios, porque había que telos en unha sala individual, con unha persona moi específica manexeándoos polos estrés que lles causaba. Despois, os que máis saliron foron os araos, pero tamén porque foi o animal que máis entrou. Entonces, e as gaivotas que entraban petroleadas salían todas. Esas salían todas. Pero... E os corvos mariños, a verdad que eran dos complicados de sacar adiante tamén, porque son das poucas especies que esa sí que é complicado ver a impermeabilidade deses paseados, porque de forma natural sí que se empapan para poder bucear. Entón, claro, valorar a impermeabilidade dun animal que se empapa a veces era complicado. No, porque cando se estaban aclarando os paxaros coa auga a presión, é curioso, pero vías perfectamente como se iban secando e como a auga discurría pola pluma ben lavada. Se no caso que quedase unha pinga de petróleo,
detectábase ao momento porque vías que a pluma quedaba apagotada, era fácil de ver. No caso dos cormoráns non, porque os cormoráns, por moito que deras, sempre estaban empapados, entonces era un pouco máis complicado de valorar. Pero bueno, nese caso, os que máis saliron adiante foron os araos, porque tamén foron os que máis entraron. Una pregunta. ¿Se sabe cuál fue el impacto sobre el éxito reproductor de las colonias de Galicia? Se sabe que el arao, por ejemplo, dejó de criar en Galicia. Y lo que decía ella, el impacto que tuvo en el cormorán moñudo, que era el residente de aquí, porque el problema del cormorán moñudo, por ejemplo, es que había que volver a soltarlo en su zona, y su zona seguía manchada de petróleo. Entonces eran animales que tuvieron que estar mucho más tiempo en cautividad, con todos los problemas que conllevaba la cautividad. Entonces, tanto el cormorán moñudo como el arao sí que se comprobó que fue un desastre realmente para esas poblaciones, porque bajaron las poblaciones muchísimo, y de hecho el arao ahora mismo se considera que no está criando en Galicia. Bueno, pois non sei se alguén quere preguntar algo máis. Eu sí que teño unha pregunta, pero bueno, vai valer pos tres, entón continuamos con Xaquín e xa é o último. Xaquín, como os dixen, é o actual presidente da Plataforma en Defensa da Ría de Arousa, e cando pasou a traxedia, pois era portavoz da Plataforma Nunca Máis, e vai nos contar moitas cousas interesantes do que aconteciu dende o activismo ecolóxico e algunha cousiña da sentenza. Bueno, non sei como andamos de tempo, digo porque podo extenderme máis ou menos. Eu quería facer así unha revisión un pouco por dar algunhas pinceladas, que é o que ti un pouco me pedías. Pasa que é un tema tan amplo e tan rico en matices, que é difícil non estenderse moito. Vamos a ver, esta primeira imaxe, de alguma forma, pode facernos reflexionar, aquí vemos perfectamente como na nosa terra, no noso mar, dun xeito sistemático, podemos decirlo así, pois aconteceron accidentes marítimos de gran envergadura, uns máis, outros menos, pero importantes, con verquidos de petróleo ou de derivados do petróleo moi importantes. En un período de tempo, 30 anos, 308.000 toneladas de derivados do petróleo verquidos nas nosas costas, preferentemente na zona norte de Galiza, debido ás características do tráfico marítimo, e que son unha foto deste país, son unha foto deste país porque, de alguma forma, poderíamos facernos a pregunta de como tardamos tanto en estoupar, de como tardamos tanto en dar un puñetazo na mesa, de como tardamos tanto en levantarnos, en erguernos, en protestar, en denunciar, en sinalar co dedo a estes gobernantes. Non vou a calificalos porque me quedaría curto, que tivemos e que posiblemente aínda teñamos. Como se pode explicar que no ano 2002, cando acontece o accidente, por chamarlo accidente do Prestige, porque era un accidente anunciado, dada a secuencia, pois nas nosas costas non houbera ningún medio, repito de novo, ningún medio
de actuación mínimamente decente, ningún protocolo de actuación mínimamente decente, non había nada. Eso, que dúbida cabe, que é unha foto deste país. Entón, por decir de unha forma, ainda que se adiantarme ao que sigue, ese surdir da sociedade civil, por chamar de alguma forma, dos cidadáns, ese surdir diverso, plural, espontáneo, menos espontáneo, ou como queiramos decirlo, pero, en todo caso, un surdir masivo, que era unha sociedade que estaba fervendo, pois ten un valor moi importante como algo de futuro e sobre o que deberíamos de reflexionar máis e sobre o que deberíamos de quitar ensinanzas para o futuro. Un dos problemas estructurais que están detrás deste acontecer de vertidos sistemáticos e periódicos nas nosas costas ten que ver cun problema estructural do mundo e é que vivimos en un mundo dominado por un modo de produción que creo que se chama capitalismo. Este modo de produción, pois, xa sabedes que ten unhas peculiaridades moi evidentes e que busca o lucro como obxectivo, non busca o benestar dos seres humanos ni a súa felicidade, sino que busca simplemente o lucro. E máis, hai moita xente que morre moi rica, pero moi triste. Entón, pois, bueno, o tráfico marítimo, pois, é unha faceta máis da actividade económica que ten como cerne estructural esa dependencia dese modelo de producción. E iso leva consigo, pois, que tiene certas características que están aquí reflectidas e que, bueno, ven a ser algo así como que tendríamos dos tipos de mercantes, aqueles que van cunha bandeira que ten unhas normas, pois, digámoslo así, mínimamente decentes, dun Estado mínimamente decente e que hai un control mínimamente decente das medidas de seguridade, etcétera, etcétera, etcétera. E hai outro tipo de banderas que se califican como banderas de conveniencia, o propio termo xa indica para quen é conveniente, pois que teñen como objetivo eludir esas medidas, pois porque esas medidas custan cartos e os que pagan, os que son posuidores desa actividade mercantil e sacan ese lucro do que falábamos antes, pois, bueno, pois así sacan máis lucro, non? Aínda que iso trae consigo, pois, accidentes máis frecuentes e máis graves. E poño o dato de que nós non somos alleos a eso. O sea, os europeos temos, digamos así, dúas caras, non? A cara oficial e a cara non oficial. A cara non oficial, pois, serían os paraísos fiscais, serían que as nosas élites teñen o diñeiro en eses paraísos fiscais, serían, pois, toda esa, bueno, do que de seguro sabedes máis que a min, toda esa corrupción, corruptela que existe, que en fin, va por toda esa capa da sociedade, non? Entón, o 65% dos mercantes europeos están baixo a bandeira desa conveniencia. Eso xa di por en sí mesmo, pois, o grado de control e de ética que teñen os estados europeos, non? O sea, que por un lado teñen unha mensaxe moi pulcra e moi defensora de certos valores, pero por outra, pois, bueno, practican outras cousas. Outro dos problemas estruturais que temos é que, debido ás nosas características xeográficas, estamos ubicados onde estamos, e Galiza, pois, está onde está. Entón, diante das nosas costas, pois, máis ou menos, poden variar dun ano a outro, pois pasan polas nosas costas por ese corredor, chamado corredor do dispositivo de separación de tráfico, pois aproximadamente uns 40.000 buques, dos cales aproximadamente tamén, e fluctúan de ano en ano, pero máis ou menos gardan esa proporción, son 14.000 con mercadorías perigosas. Isto
significa que todos os días pasa por aí diante pues unas moles inmensas cargadas con todo tipo de mercadorías perigosas, incluidas as radiactivas, claro. Ahora pasamos ao impacto que tivo Prestige. Podríamos facer unha introducción en relación ao tema do impacto do Prestige. Algúnas pinceladas xa apareceron, non? Cando non sabemos cantos... o grado de descoñecemento que a administración tivo vontade de que tivéramos, por decirlo de unha forma. Hubo unha vontade desde o comezo da catástrofe de silenciala en todos os ordes. En todos os ordes. Podemos coller calquera eixo. O sanitario, o impacto na saúde, silencio, que non se fagan estudios, que se fagan, non se faga un seguimento, que, etcétera, etcétera. O sector dos nosos recursos productivos, por favor, está todo normal. Agora, no seguinte, xa se falaba de normalidade. De feito, había vedas, debido ao accidente, e había unha presión impresionante para abrir as vedas, para que nos cargamos os reproductores do polvo, da igual, non pasa nada, hai que abrir. Non hai datos de evolución da biodiversidade, de como... O lógico sería que houbera unha páxina oficial da administración onde se colgaran todos os datos de como evoluiu, de como afectou a biodiversidade deste país, deste mar que nos identifica e que nos dá identidade e que forma parte da nosa cultura, que, como decía moi ben o documental, é un dos cernes da nosa cultura. Pois non hai. E como iso todo. Como iso todo. Entón, aquí, simplemente, eu collín... Son fotos, non? Son fotos de... Como che diría eu? Pois son fotos da realidade, non? Dice, emprego sector, pesca extractiva. No ano 2002 había 41.600 persoas. No ano 2015, pois 10.635. Marisqueo, vos dades de conta, non? De que hai unha disminución, podríamos decir, moi importante, non? Isto que ten que ver? Ten que ver cos recursos, ten que ver con máis cousas, sí, pero ten que ver cos recursos e ten que ver tamén, e de unha forma moi importante, co impacto do Prestige, que se intentou silenciar e se intentou pasar páxina e decir prácticamente ao ano seguinte que todo estaba normal, e que fixéramos un gran traballo e que moi ben os voluntarios porque nos fixeron o traballo ao Estado, que era o que tiña que realmente facer o traballo. En número dos buques de pesca igual, podemos observar só me remito aos globais, non son indicativos, pero o caladoiro nacional, que son os que nos afectarían. En suma, as consecuencias do Prestige foron un deterioro medioambiental impresionante, que se recoñece na sentencia, por exemplo, na audiencia da Coruña, se recoñece ese impacto, os datos que dan como feitos probados son alucinantes, diminución dos recursos productivos por moito intento de tapar e de tapar, están aí. O incremento e o asentamento da entrada de recursos foráneos, digámoslo así, que o Prestige significou a nivel, digámoslo así, comercial, que se abriu, estaba aberta xa, pero non vou dicir que estivera pechada, ni moito menos, pero se abriu de par en par o noso mercado aos produtos foráneos e, sobre todo, entraron dun xeito moi natural porque no noso mecanismo de contabilidade das lonxas, se ti trasladas un camión desos inmensos desde Islanda a Cambados ou a Ribeira, pois cando entra en lonxa, entra como daqui.
sea que nas estatísticas que ti accedes públicamente, que son públicas, de pesca de Galicia, ti non sabes exactamente si os miles de toneladas de polvo que entran, que están cuantificadas aí como polvo galego, son de Galicia ou son do Banco Canario Saharaui. Entendes? E como eso, o resto. Entón, que quero dicir con isto? Que hai unha vontade de que non se saiba. O lógico sería que soubéramos en tempo real que recursos temos e que recursos nosos se pescan, porque ten unha importancia para poder avaliar o estado do noso medio. Pois non, as estatísticas de pesca de Galicia pretenden simplemente ter un interés simplemente comercial e, sobre todo, de tapar a nosa realidade, non? Que significou nunca máis? Bueno, xa o dixeches, significou tantas cousas que é moi difícil chegar realmente a describilas todas, pero, bueno, de alguma forma foi unha resposta plural de autoorganización social fronte ao fracaso das institucións do Estado, donde non lle miramos o carné ao que estaba ao lado, donde non lle miramos se procedía unha familia ou de outra, donde deixamos a un lado todas esas pequenas diferencias moi humanas, pero realmente moi tristes, e nos pusimos a traballar e a botarlle man a un problema moi grave que tiñamos e que tiñamos que abordar. E iso é algo que ten un valor moi importante, non? Esa capacidade do ser humano en determinadas circunstancias de deixar a un lado esas pequenas ou grandes, entre comillas, diferencias para abordar os problemas reais que temos. Porque se trasladáramos ese comportamento a multitude dos aspectos da nosa vida diaria e da vida social, sobre todo, pois nos iría mellor. Non ver as cousas polo filtro da imaxe do presuicio que nos temos do outro, sino valorarlo en función do que di, simplemente. Eso sería un gran avance social, non? Entón, en ese ambiente, digámoslo así, efervescente e de unha gran, un gran altruismo e dar de sí todo o bo que temos, todos e todas, pois ese aspecto foi moi bo e axudou a que houbera máis creatividade, a que houbera moi bo ambiente en todos os eidos, en todas as movilizacións, en todos os actos de denuncia, que se respetara, que houbera un ambiente de respeto á diversidade en todos os eidos, non só no ideolóxico, senón en todos os eidos, e que, insisto, non se mirara de onde viña sendo, non? O do lado. Ese ambiente é un ambiente de por sí que ten moitas potencialidades do punto de vista humano e social, porque neses contextos donde, digámoslo así, nos comportamos así, que non nos comportamos sempre así, pois as diferencias perden peso e colle peso que nos une. Que se funcionáramos así non sería mellor. Outras características da movida Nunca Máis é que deuse ao redor dunha catástrofe que foi imposible tapar, porque na vida diaria comprobamos como hai cantidad de problemas moi graves, pero que non teñen esa visibilidade, esa potencia visual que ten unha catástrofe destas características como a do Prestige. Vemos, por exemplo, actualmente a mina de Touro, vemos a contaminación, da que estaba falando a compañeira, esa é unha contaminación moitas veces, a maioría das veces, invisible. É moi difícil trasladar iso á opinión pública, é moi difícil xerar complicidades, xerar compromisos, é moi difícil xerar grandes movilizacións de algo que non se visibiliza, non?
Por desgracia, os medios de comunicación teñen un gran poder e están nas mans nas que están, e os medios públicos están nas mans do poder político, como comprobamos todos os venres negros. Entón, pois, temos un déficit de información democrática moi grande, porque vivimos en unha especie de contradicción de que accedemos a moita información por internet, pero logo realmente os grandes medios de comunicación que teñen impacto social, como os audiovisuais, as televisións, están en determinadas mans e seleccionan moi ben o que sacan. Entón, que quero dicir con isto? Que o Prestige xogou a favor nosa, no sentido de que a propia imaxe da catástrofe tivo unha potencia tan grande que, ainda que saíra Rajoy falando dos hilillos de plastilina ou saíra Fernández de Mesa falando de que estaba controlado todo desde o famoso gabinete de crise, pois non sabíamos o que había. O sea, podían contar o que quixeran, podían decir as mentiras como dixeron, que, hai moitos folios escritos de mentiras, non? Pero a potencia das imaxes e a potencia da realidade era tal que era imposible ponerlle sordina a aquilo. Entón, eso foi unha cousa que xogou a noso favor. Logo, as cousas que, digamos así, as eivas que eu vexo desde un punto de vista crítico, o que me pedía o compañeiro Diego, era unha visión un pouco máis crítica, pois a dificultade que tivemos para, como todos os movimentos sociais, de permanecer no tempo, non? Todos e todas sabemos que cando nos cabreamos por algo e nos mobilizamos un día, pode ser que 2, pode ser que 3, pero, bueno, despois manter eso durante anos, eso require moitísimo esforzo, hai que, tocar moitas teclas, hai que ter un tecido social moi activo, moi plural, que alimente eso e que te dé claves para poder definir estrategias de actuación. Eso implica un tecido social moito máis vivo do que existe en Galiza. Quero dicir con isto que con todos os peros e todas as dificultades, nunca máis mantívose moitísimo tempo, facendo movilizacións importantes durante moitísimos anos. E iso deuse a ese, digamos, pouso que quedou de todas esas movilizacións, de todo ese compromiso individual e colectivo de moitísima xente, e que xerou tamén unha complicidade moi grande, non? E iso tamén alimentou un ideario e deixou aí uns valores asentados na sociedade dos que agora nos alimentamos. O sea, isto existe porque hai unhas persoas que tiñan 14 anos daquela e que de alguma forma están retomando eso, non? Eso fala de que, de que foi unha movilización que deixou un pouso, deixou un sedimento que pode ser alimento de moitas cousas, non? Logo, a dificultade para canalizar as capacidades e iniciativas que xurdían, non? O sea, nunca máis era todo, pero organizativamente éramos moi febles, non? Quero dicir que non dábamos abasto, realmente. O sea, Burla Negra tiña a súa propia dinámica. Burla Negra estaba na sexta hora de Nunca Máis, pero tiña independencia, autonomía, como queráis decir, non coordinábamos, pero aquelo era todo un mundo de realidades que se movían en distintos planos, con distintos ritmos, e que había que coordinar. E iso era moi difícil. Saían debates moi interesantes, o 15M está dentro de Nunca Máis, por decir unha forma. Dentro dos debates que se deron e tal, xa había xente que plantexaba transformar Nunca Máis en algo moito máis
ambicioso, digamos, y amplio, ¿no? ¿Qué pasa? Era imposible, o sea, en aquel momento era imposible porque non tiñamos capacidade, insisto, para viabilizar todo, ¿no? Era imposible en ese sentido. Y en eso, pues sí que se notaban, pues, as eivas dunha sociedade que non estaba moi organizada, non tiña un nivel de organización moi asentado, non? E logo, outra dificultade era a de elaborar, non? Porque, claro, as movilizacións teñen terreos, digamos así, diferentes, non? Está o terreo da iniciativa, está o terreo da creatividade, está o terreo da denuncia, pero tamén está o terreo de que cando tes diante alguén tan poderoso como un Estado que ten unha línea de actuación, que ten asesores, que ten, en fin, que ten de todo e que te fría a estudios e informes e a iniciativas de todo tipo nas que elaboran o que queren decir e os objetivos, nos tiñamos que elaborar a nosa línea de actuación e dar resposta a situacións onde había que elaborar materiais de que queríamos e realmente estábamos moi poucos, quero decir que era un traballo demasiado grande para moi poucas persoas, non? Entón, pois, bueno, ese movimento social funcionaría mellor se houbera unha realidade máis complexa e máis ampla, con máis sectores sociais mellor organizados, con persoas capacitadas e con posibilidade de facer debates moi interesantes e concretalas en propostas moi interesantes. Fixemos en parte, digámoslo así. Como é? Onde estou? Porque non está aí, creo que é. Bueno, vamos a ver. Un dos problemas estruturais que temos e que fan reflexionar en relación ao tema do prestixe de Nunca Máis é a necesidade de que Galiza teña maior peso político. Se Galiza tivera maior peso político, teríamos máis competencias, teríamos máis medios, se nos tería en conta. Se ti te pos a analizar o salvamento marítimo, por exemplo, e como evolúe o salvamento marítimo, os medios que adican e como reparten, pois comprobas que o salvamento marítimo está escorado cara ao Mediterráneo. Porque, claro, eso ten que ver co poder político. E quen estivo no goberno, no poder político do Estado, pois foron forzas políticas que miraban máis ao Mediterráneo que a nós, porque nós non pintamos nada. E iso ten que ver co poder político, ten que ver co peso específico que ten Galiza no conxunto do Estado e, en concreto, no Congreso dos Diputados, que é onde está o poder. Non por ter os diputados que sexa de orixen galego, Galicia ten poder político. Por que? Pois porque as forzas políticas non todas teñen o centro da gravedade en Galicia. Entón, ese é un dos problemas fundamentais. Nin o salvamento marítimo, nin a negociación de entrada na Comunidade Económica Europea, onde Galicia inexplicablemente non foi considerada unha rexión altamente dependente da pesca, non? E iso é por algo. É porque quen negociaba non tiña nin a cabeza nin o corazón en Galicia. E logo o tema de maior transparencia. É un tema democrático. Se ti queres saber, por exemplo, que buques, nos fixémoslo nunha tempada que o capitán marítimo de Vila García era, como se chama, María? Riez, eso. Cando estaba Riez de capitán marítimo, Riez decíame, bueno, non digas nada que che dou e tal, pero ti pídeme e tal e eu che vou dando. Entón,
dábame o listado de buques que entraban na Ría de Arousa e nos facíamos o estudio de a calidade deses buques. Accedíamos a unha página web que hai a nivel europeo de quasis.org e aí hai te dan todos os datos técnicos dos buques e sabíamos a calidade dos buques que entraban na Ría de Arousa e facíamos informes anuais denunciando a calidade dos buques que entraban con datos. Morreu Riez, nunca máis nos volveron a dar ninguna estatística oficial dos buques que entraban. Igual co dispositivo de separación de tráfico de Fisterra. Igual. Ti non podes saber que buques pasan, non cho dan. Non sei se me entende. Hai un déficit democrático neste Estado que a información é é poder, non? Xa se di, a información é poder. E vai así é poder, non? Claro, se tiveramos datos, igual nos enteramos de que barcos pasan por aí, non? Nos o intentamos e non fomos capaces de conseguir. E como eso, outras cousas, non? Quero dicir que é moi importante a transparencia no control deso. Por exemplo, actualmente, daquela non había nada no ano 2002, pero, por exemplo, agora, no ano 2018. No ano 2018 hai un avión moi bo, por certo, o Rosalía de Castro, que é un avión que pertence a Salvamento Marítimo e, está privatizada, típico ao uso do avión e ten unha tripulación a empresa privada, o que sea. Igual, para o caso, ese avión é un avión que o problema que ten é que podría controlar todos os entinazos que se producen no dispositivo de separación de tráfico de Fisterra, porque en Europa hai un sistema en vía satélite que é o CleanSeaNet e a través do CleanSeaNet en tempo real ese satélite te dá as imaxes dos entinazos que acontecen no dispositivo de separación de tráfico de Fisterra. Pero que pasa? Que non te dan datos. Tú pides datos. Que denuncias fixo o Rosalía de Castro? Cantas desas denuncias foron adiante? Cales se convertiron en unha detención ou en unha multa? Enténdeseme. Non hai datos. Seguimos vivindo no franquismo. Vivimos en un estado que preserva ese tipo de información e non a dá. E esa barreira temos que ser os cidadáns as que teñamos que tirar esa barreira, porque ter esa información é fundamental para poder avaliar o grado de control. Vale? Bueno, podría falar moito máis dese tema, pero sigo porque creo que, como era isto? Temos que ir así porque manualmente, non? Bueno, proceso judicial, que era o que me decías ti. Bueno, o proceso judicial tamén se pon en evidencia o que estábamos falando. O sea, como se pode explicar que o xulgado de Corcubión, todos e todas conhecemos Corcubión, non? O sea, como pode o xulgado de Corcubión facer a instrucción dos Prestige? Explicádeme eso. Evidentemente, cada suiza que pasaba por ali sería para outro lado. Menuda patata quente. Evidentemente, ao poder político non lle interesaba dotar de medios ao xulgado de Corcubión. Por que? Por unha razón moi evidente. A sociedade estaba en pé de guerra. Había unha organización que se chamaba Nunca Máis, que organizaba actos e estaba facendo un control e un seguimento. Interesa que eso vaya rápido. Interesa que o xulgado de Corcubión teña medios e a instrucción sexa rápida para que o xuízo sexa rápido. Venga ya, home. Non sexamos pardillos. Non interesa. O xulgado de Corcubión tardou que tardou en realizar a instrucción porque non tivo medios. Comezou no ano 2002 e rematou no 2010 foi o xuízo oral e no 2011 se lle deu traslado á Audiencia Provincial.
Estamos falando dun proceso importantísimo para este país. Estamos falando de algo no que nos xogábamos moito. Puseron os medios? Non. Igual que non os puseron para ter o salvamento marítimo adecuado aos accidentes que padecemos, tampouco puseron os medios de suíces e de medios técnicos e persoais para dotar o xulgado de Corcubión para que a instrucción fora rápida. Por que? Pois porque non lles interesaba un suizo rápido cunha sociedade mobilizada. Eso é así. Sentenza da Audiencia da Coruña, logo foi ao Supremo e logo está pendente de execución porque hai recursos de casación aínda non resoltos no Supremo. Eso é como está o tema. Polo miúdo, bueno, en Corcubión, pois, o auto que sae de Corcubión, o sea, o auto co que se finaliza a instrucción e que a Suíza traslada á Audiencia Provincial para que se realice o suizo, en ese auto, como podes ver aí, fixade a diferencia entre este auto e o que vai a pasar ao final. E se vedes, bueno, xulgado de instrucción, Audiencia, Tribunal Supremo, aquí está o poder político. Todo o que se achega ao poder político sufre a súa influencia. Ahora temos accesos a WhatsApps e cosas desas que xa nos dan unha idea do nivel da influencia. Pois, bueno, que significa? Que a calificación da Suíza sufre unha progresiva mutación e a medida que se achega ao Supremo. Vemos aquí como a Suíza acusa o capitán, o xefe de máquinas, o primer oficial, de delitos con recursos naturales, medio ambiente, danos e desobediencia. Acusa, e isto é importante, ao director xeral da Marina Mercante de delitos contra o medio ambiente e danos. O director xeral da Marina Mercante era o que tiña o peso político das decisións políticas que se tomaron no caso do Prestige. E, en concreto, en a máis evidente e obvia que foi afastar o buque da costa e producir unha catástrofe de importancia grandísima, con prácticamente 3.000 kilómetros de costa afectadas, máis de 1.000 praias afectadas, desde a desembocadura ao Miño ata o Canal da Mancha, como feitos probados, como consta na sentencia da Audiencia Provincial. Estes datos que acabo de dar son feitos probados. 2.980 kilómetros de costa, desde a desembocadura do Miño ata o Canal da Mancha. E 1.136 praias. Que quero dicir con isto? Que aquí está o director xeral da Marina Mercante, que era o verdadeiro responsable desa catástrofe. E responsáveis civis directos e responsáveis civis subsidiarios. Sentenza da Audiencia da Coruña. Absolve ao capitán, ao xefe de máquinas e ao director xeral da Marina Mercante. Claro, que problemas, vamos a ver, que problemas tería que condenaran ao director xeral da Marina Mercante? Por que non condenaron? Aparte polo problema político que significaba sinalar ao goberno de Aznar como verdadeiro responsable en última instancia das decisións que se tomaron, aparte deso, había un problema económico. Aquí do que se trataba era de onde se quitaban os cartos, que é o problema que vai intentar solventar o Supremo despois, que non resolveu a Audiencia da Coruña, porque a Audiencia da Coruña non permitiu que se pudera, digamos así, atribuir responsabilidade civil a ninguén. Entendedes? Si condenaran ao director xeral da Marina Mercante, inmediatamente a responsabilidade civil sería do Estado. Evidentemente, toda a estrutura do Estado non estaba interesada para nada en que eso acontecera. Entón, bueno, decíamos, a audiencia absolve o xefe de máquinas de desobediencia,
condena ao capitán por desobediencia grave e non hai responsable civil e non hai, por tanto, indemnizacións. Entón, vamos ao Supremo e entón o Supremo xa tamén está a marchena no tribunal, como agora está a actualidade. Bueno, estes feitos probados pois teñen certa gracia porque estos son palabras textuais da sentencia. O Gabinete de Crise realizou unha coordinación confusa e difusa, recoñece como feito probado que a empresa de salvamento que contrataron Smith Savage realizou unha petición de porto refuxio que foi denegada, que era o protocolo de actuación normal. Non existe ningún protocolo de actuación en un petroleiro tal que consista en entrenar ao personal en levar o petroleiro cara fora para que se funda. Eso nunca o veredes que nin a Axencia Europea de Seguridade Marítima nin Salvamento Marítimo do Estado Español fai ningún exercicio práctico con esa hipótese de traballo. Non se entrena a xente en eso, porque esa non é a solución ao problema. Eso é a forma de convertir un problema en un problemón. Bueno, feitos probados, o que decía antes, dos kilómetros de costa, tal. E chegamos ao Supremo, decíamos, e perdonade o rollo, pero foi o que me pediches. Condena ao capitán a 2 anos de prisión por delito imprudente contra o medio ambiente, co cual evita que entre en prisión, porque son 2 anos, porque é unha persona maior, pero le atiza o delito imprudente para poder ir á indemnización. O sea, que estamos falando de eso, independentemente do que fixera o capitán, que eu entendo que o capitán non era, personalmente entendo que o capitán era un pringao. O sea, alguén ao que se lle pon o San Benito para salvar a cara. Responsabilidade civil directa do capitán aseguradora, a propietaria do buque, que era Marina Shipping, e a FIDA, que é un fondo de compensación por contaminación por hidrocarburos, un fondo internacional, que ten un tope. Absolve o capitán de desobediencia e absolve, por suposto, o resto. E isto foi un pouco a sentencia do Supremo. Entón, agora estamos no tema de execución de sentenza, eso donde se executa en Audiencia da Coruña, o sea, a sentencia do Supremo volve a Coruña e que foi o órgano judicial que o xulgou e a Audiencia da Coruña establece esas cuantías de indemnización frente á Fiscalía que pedía 4.442 millóns. E está pendente de execución, porque como hai recursos de casación ao Supremo, pois eso está pendente. Isto é un poquinho todo ese panorama. Non sei se queres preguntar. Non sei se alguén ten algunha pregunta sobre a sentenza ou algo, sobre algo dos tres. Eu sí que quería facervos, bueno, primeiro, bueno, a ti en concreto, isto é o reflexo da desidia judicial que hai, eu penso que temos aquí, no tocante a cando hai algún delito de tipo ambiental, sobre todo. A ti non che parece que é como unha tomadura de pelo constante? Me refiro, unha persoa rouba, eu podo cometer un delito e vou a ser penado dunha maneira moi grave, e, bueno, xa non só aquí, pasa no furtivismo coa pesca, pasa con industrias que se dedican a contaminar constantemente ríos e demais. Cal é para ti ou que crees que poderíamos facer para que eso mude? Claro, que vamos a ver, hai dous temas, non? E os suíces non son un sector progresista da sociedade, non? Eso creo que de todos sabido, non?
ten o aparello judicial como consecuencia de como se realizou a transición, pois non sufriu ninguna depuración, hai unha interconexión moi grande entre o Poder Judicial procedente de Franco, o sea, os xuíces do Tribunal do Orden Público pasan inmediatamente ao sistema judicial normal e siguen sendo xuíces e iso, pois, forma parte da historia deste Estado, non? Pero, e, por tanto, podríamos calificar ao conxunto do sistema judicial como un sistema que non se corresponde ni siquiera coa composición do Congreso dos Diputados, non sei se me explico, como representación. Si valoramos que iso é unha representación real, non? Que eu non creo, pero, bueno, porque hai moitos sistemas de corrección, está a lei DON, está, en fin, bueno, como se fan as circunscripcións, a lei electoral, bueno, hai moitos temas aí que, en fin, non vamos a entrar agora. Pero, en todo caso, o sistema judicial está á dereita, por decirlo así, do Congreso dos Diputados. Ese é unha realidade. Pero, por outra realidade, o sistema legislativo que sería o que tería que acotar e, de algún xeito, establecer o marco de actuación, porque, ao fin e ao cabo, os xuíces teñen unha capacidade de interpretación, pero teñen que aterse digámoslo así, á literalidade e ao sentido estricto das normas xurídicas. Entón, claro, estamos falando de dos componentes, non podemos tampouco só caricaturizar a un, non? Estamos falando de dos poderes que non se teñen caracterizado pola súa conexión coa sociedade. O poder político, porque unha vez que se fan as eleccións, esquécense de nós. E nós, porque estamos pouco organizados e non batemos na porta. Aquí hai un problema de contrapoder, ou seja, hai un problema de contrapesos. As sociedades democráticas non existen per se, nin existen porque ponga o título de Estado democrático ou monarquía democrática ou monarquía non sei que. O constitucional, o parlamentario, o que quieras. Non. Existen en función de se na realidade hai contrapesos. E un dos grandes contrapesos é a sociedade. Vivimos unha sociedade moi individualista, vivimos unha sociedade de consumo, onde cada quen, con todos os nosos respetos, mirámonos para o noso embigo e miramos con dificultade e alzamos a vista con dificultade cara ao futuro e cara á colectividade. Non estamos educados no respeto ao colectivo, no respeto ao común. Eu creo que hai eivas aí importantes e as influencias culturais da actualidade van en ese sentido, ollo. O sea, sería necesario, non nunca máis, moitos nunca máis en moitos terreos, en o terreo cultural, evidentemente, porque estamos dominados por unha cultura, bueno, pois que eu non vexo televisión, pero es que non vexo televisión porque estou farto, pero, sinceramente, o sea, dá asco ver a televisión, ¿no? Entón, claro, a televisión ten un gran poder de influencia cultural, ¿no? E está modelando as cabezas dos nosos nenos e nenas, dos nosos adolescentes. E ti te atopas como maior cun rapaz que é fillo teu, que está na tua casa, que estivo escoitándote toda a vida falar do colectivo, do común, da importancia da sociedade no seu conxunto, dos valores e tal, e te atopas con que, ao final, estáche transmitindo valores que non son da casa e que proceden do exterior e que son uns valores que son cuestionables. Entón, hai, o que quero dicir é que hai moitos problemas, non? E ese é un dos problemas fundamentais, a necesidade de contrapesos. E logo hai outro problema neste Estado, pero é específico deste Estado en parte, pero non é específico, explícome, a separación de poderes. O tema, non? Claro, o sea, teóricamente, o Estado democrático, formulado en termos de ciencia política,
está establecido como un Estado donde hai equilibrio e independencia entre os distintos poderes, non? Non o hai, e no noso non hai, pero non hai dun xeito moi acentuado, non? En outros estados pode habelo dun xeito menos acentuado e se nota menos. No noso é algo moi evidente, non? E ainda por riba, insisto, falta un contrapeso social que o vemos, en parte porque as estruturas sociais, vamos a ver, tradicionais, sufriron unha degradación. Obviamente, o sea, onde están aqueles sindicatos que había na época do franquismo, onde está aquela capacidade de organizar, de mobilizarse. Os sindicatos foron convertíndose en unhas estruturas burocráticas onde, foron perdendo sentido, non? Con todos os meus respetos a todos os sindicatos, e non, eu podo decir de mí mesmo, non? Todos sufrimos, as estruturas organizativas, digámoslo así, máis potentes da sociedade, sufriron un proceso de burocratización e de alonsamento das realidades da xente. Proba delo é que todas as movidas que se fixeron van da man de estruturas de organizacións sociais que se construen ad hoc. O sea, desfrutamento colectivo de tal. O sea, eso que fala? Pois fala de que temos un déficit moi grande, de que temos un déficit que temos que abordar entre todos e entre todas, de que, por desgracia, parte dese déficit ten que ver con esa tendencia que hubo na esquerda tradicional desde moi atrás, non sei decir, pero desde moi atrás, e non é só do Estado español, de realmente construir estructuras de organización social que foran correa de transmisión do pensamento político ou do ideario político de cada un, os socialistas, os comunistas, os nacionalistas. Bueno, eso non vale, o sea, eso non ten futuro, digámoslo así. Con ese marchamo non ten futuro. Por qué? Pois porque para que unha organización social teña vida e futuro ten que ser permeable á sociedade, ten que ser creativa, non ten que ter, digámoslo así, prexuicios na súa actuación. O sea, eu non podo actuar en tal concello porque é concello do PP e non actuar en tal concello porque é concello do PSOE, ou dame igual, de Izquierda Unida, ou Unigá, ou de Podemos, que dame igual. Porque esos son, claro, non son amigos, pero bueno, ¿no? Pois non. Quero dicir que precisamos estruturas máis sanas, estruturas sociais máis sanas, máis abertas, donde cada quen poda decir as tonterías que todos decimos, pois podelas decir sin que ninguén nos tache ni nos califique e que nos respete, e ser conscientes de que todos decimos tonterías, todos nos equivocamos, e que para construir algo se precisa un respeto e saber crear un ambiente de tal. Entón, eso non existe. E mentras non teñamos eso, e se é algo que teña capacidade de presión, eu entendo que os contrapoderes, por eso eu entendo que non é un problema só do Poder Judicial. O Poder Judicial é a foto. É a foto fácil, por certo, claro, moi fácil. Aparte que, bueno, Pois non sei se alguén quere preguntar algo máis. Non. Bueno, pois nada, rematamos. Pídovos un aplauso para os tres, para Xaquín, para Toño e para Paula, que a pobre ven un pouco intoxicada de Francia.
E nada, para rematar, gustaríame ler unhas palabriñas, bueno, un texto que atopei de Eduardo Galeano, dun fragmento de un concerto, canto de autor por Galicia, e vou volo ler. Moitas gracias a vos por vir, ao proxecto en sí, ao Concello, e a todo o mundo que fai posible que se fale de ecoloxía, que me parece bastante importante, e da saúde do medio. E nada, de verdade que moitas gracias. A Marea Negra cobre de merda pegañenta e mortal as mans e costas, e cobre de escándalo aos políticos que desprecian o pobo que os vota. A Marea Negra descobre os asasinos da natureza, que alimentan a sociedade de consumo, envenenando o planeta. Mais cedo que tarde, se seguimos así, os pescadores e peixes serán visitados nos museos, e a auga limpa e o aire puro, producidos en laboratorios, venderánse, embotellaranse, pero só para aqueles que poidan pagalos. A Marea Negra tamén descobre os músculos segredos do pobo, e iso é o único bon que ten esta traxedia. As enerxías solidarias que están demandadas, que están dormidas ou parecen dormidas, despertan cando fai falta. Mentras o goberno encolle os ombros, milleiras de voluntarias combateron a invasión inimiga, sin pedir nada a cambio, nin vaguas de cocodrilos ou discursos de teatro. Por elas, merece a pena a gratitude universal. Eu, a Eduardo Galeano, engardo que vosoutras tamén merecedes a gratitude universal e pregúntome se os nosos gobernantes merecen esa gratitude.